arreando en banda. Gracias, amigo. Ai, sal. Tú a sal, nada máis. Esta vai a pedra. Pedriña. Diamante. A ver o cochinillo. Se o pragas moito con grasa, vais saber as dúas primeiras tallas, vais saber rancio. Igual que as fillogas. A primeira filloga nunca se A come. primeira filloga. E a mí o que llevo de sexta pa... No, por eso. Ahora, as que As que teñen... teñan moita grasa. Que igual. A buen entendedor. Con pocas manzanas básicas. Mazás tamén. 2 kilos de mazás. Por 50.000 euros que non é un outro. E vai a Toulouse, á feira das autocaravanas. E traía unha autocaravana, meu amigo, que non te podes ni imaginar. Tráemolo. O último. Bueno, imaginar a vida de imaginar. Tráemolo. Tráemolo. Compramos unha a media. Feito. Entre todos, adaptámola ao pedido. Para levarlo tamén, vamos a Ele é como la patrulla iniciamos a que está na carga. silla de rodas, pensando sempre, pensando. A ver, que coche tuve. Quero grabarte por o mismo vídeo. Creo que esto nos puxaron no... Saca unha foto, no, ponlo así. Non se paga. Bueno, esta xente ten cobertura. A min. Que poño ali? Dille, isto pode ir a nada máis. Era un plano largo tamén. Ai, amigo, pero trae tú. Oh! Unha tortiña de... Respira, pero no respira. Mira que o mar necesita.